Venen a escoitar a verdadeira historia do castelo de Vimianzo e o drama dos seus criados e criadas. Váianse acomodando que axiña comezamos. E non tarde rematamos. El é Roi do Cereixo, que foi criado e home de confianza de don Lopo Sánchez de Moscoso neste castelo de Vimianzo no século XV. Ela é Elvira de Ogas, criada que foi de Lopo Sánchez de Moscoso neste castelo de Vimianzo. Ambos dous coñecidos por traidores. Os cabalos, atad os cabalos. Silencio. Que me traes aí? Vaya peixe máis grande. Encontrámolo ao cabo do mar. Cabo do mar? Déixame ver que ha de ter mérito. Ai, ha renegado se xa o demo. E iso que é? Metade peixe, metade muller. Isto ten que ser cousa do demo. Devolve a onde estaba que non os ha de traer máis que desgrazas. Leva a meu fillo. Non sexa supersticiosa, miña nai. E como ousas entrar neste castelo? Pois veño traer uns ovos que me encomendou a súa ama. Ah, e non pretenderás cobrarlos? Pero o dereito sobre o meu corpo non lle dou a ninguén. Así que vayade dicindo que do dereito de pernada que se vaya esquecendo. Imos rebatar cos señores feudais, abaixo os castelos! Fora os ladróns e os bispos, fora os atropelos! Nacemos escravos e morremos escravos. Así toda a vida. Escoita, un enviado dos Fonseca díxome que se o noso amo se ausentaba, pois que o avisáramos, entendes? Estásme a propoñer que traizoemos ao señor. É a señora. Verás, se a cousa estivera ben feita. Mira, Roi, os nosos amos son malos e vos como os demais. Pero de mí non merecen nin de ti tampouco, así que sácateme daqui. Escoita, Elvira, escoita! Altas fauces, e berrando, con forte alento, Deus, patria e rei. A ti dos teus meus poemas, Elvira. Oi, pois non sei que dicirte, porque como eu non sei ler, se estas paredes falasen... Para falar se estamos nós, Elvira, que é a nosa penitencia. 1936. Lembras? Pasaron tantas cousas. Dous meses antes do levantamento nacional, o alcalde de Vimianzo decidira expropiar o castelo para ubicar nel a casa consistorial. E aí, nos arredores, facer un mercado municipal, e un matadoiro, e un lavadoiro. Pero instalou a guerra. E xa todo quedou en nada. O alcalde e a corporación foron perseguidos e represaliados. Pero viñeron tempos novos. Tempos como estes. No que o castelo volve a abrir as súas portas para acoller a xente de ben como a vostedes.